xogou un papel determinante. É dicir, un papel que se non poderíamos estar aquí hoxe, evidentemente, non só na financiación, senón tamén no técnico, porque evidentemente a financiación, aquí estamos falando de que nos dan o 60% a día de hoxe, que son 4.365.000, pero que hai todavía 3 millóns de euros hasta os 7 millóns con 2 que hai o orzamento subvencionado. Entonces, evidentemente, aí a Diputación xoga un papel determinante non só no aspecto técnico, senón tamén na aportación, pois non poderíamos facer ningún, bueno, non sei, pero menos a Viga, desde logo, non podría facer unha aportación de tal magnitude. Segundo, evidentemente, agradecer ao Arco que inicialmente tamén nesa senda que eles tiñan nos fixeron de punto de partida os concellos pequenos que non temos esa disponibilidade para actuar, e Alfredo no seu momento foi quen tamén colaborou e que nos chamou para colaborar, e evidentemente agradecemento tamén para ese temos que ser de xustiza. E despois, creo que é moi importante que son case todo, polo menos no caso de Viga, creo que na maioría son todo proxectos de repercusión comarcal. É dicir, creo que é un tema a salientar moi importante, porque para nós, por exemplo, a Praia dos Franceses está situado na Veiga, pero non deixa de ser algo que todos disfrutamos moito durante o verán, co cal e moitos desos proxectos que veñen aquí, que están aí reflexados, prácticamente na súa totalidade son proxectos que nos van a repercutir a comarca. Por último, creo que he de felicitar a todos os concellos que hoxe están acá, porque ellos que non están porque se excusaron na súa presenza, porque entre todos puxemos a Valdeorras por encima de cualquier tipo de interés particular, e o que pensamos e buscamos a maneira de que a colaboración entre todos, pequenos, grandes e medianos, nos levara a facer un proxecto deste tamaño e magnitude, que moitas veces tamén nos flagelamos porque somos moi desunidos, somos non sei quanto, pois cando somos unidos e se fan as cousas ben, tenemos que dicir, e creo que hai que dicirlo.